Imos coa información deportiva. Noia acollerá esta fin de semana un seminario de artes marciais mixtas que contará coa participación do loitador internacional Joel "El Fenómeno" Álvarez, unha das figuras máis destacadas da UFC. Dende o Concello de Noia destacan a importancia de contar cun evento desta magnitude, que reforza o papel do municipio como referente deportivo a nivel galego e nacional. O seminario, organizado coa colaboración do Liceo de Noia, combinará disciplinas como jiu-jitsu, boxeo, muay thai ou kickboxing e busca achegar o espírito das artes marciais á cidadanía. Desde o Liceo de Noia expresar o noso agradecemento á organización deste evento por confiar e querernos facer partícipes a esta entidade na celebración dun evento tan importante como é acoller un seminario impartido por este magnífico loitador da UFC, Joel "El Fenómeno". Tamén agradecer ao Concello de Noia a colaboración e a confianza que deposita na sociedade do Liceo, dar a benvida a todos os participantes. O proxecto nace da colaboración entre diferentes escolas e técnicos locais, coa intención de consolidar en Noia unha nova etapa de ensino e práctica das artes marciais. Com esse seminário buscamos começar uma nova etapa com um equipo de luta, sobretudo basado no jiu-jitsu, boxeo, muay thai, um pouco de todo. Chamado-se Metanoia Arte Suave. Para quem não sabe o que significa metanoia, meta significa câmbio, noia significa mente. É um câmbio de mente através das artes marciais, não? Um câmbio profundo. E com esse seminário, trazer a Joel Álvarez aqui é muito gratificante para nós, sobretudo em Noia, que é um sítio onde há uma demanda muito grande de luta. Há grandíssimos clubes, grandíssimos lutadores, há uma afição muito grande. Então, compartilhar esse seminário com o povo, para nós é muito gratificante. A xornada celebrarase o sábado 8 de novembro, en horario de mañá e tarde, e incluirá tamén unha exhibición de capoeira aberta ao público a partir das 12. Pois queremos expresar a nosa satisfacción por ter en Noia este seminario que vai impartir o Joel "El Fenómeno" Álvarez, unha figura que ten un reconocemento internacional e que nas artes marciais mixtas ten un nome xa de relevancia. Non é algo casual que se vai a desenvolver este evento en Noia e ten moito que ver con esa consecución dos nosos deportes de contacto noieses que foron acadando co tempo unha relevancia a nivel galego e a nivel nacional. A xornada celebrarase o sábado 8 de novembro, en horario de mañá e de tarde, e incluirá tamén unha exhibición de capoeira aberta ao público a partir das 12:30. Deste xeito, Noia volve a situarse no mapa das artes marciais, cun evento que combina deporte, cultura e convivencia, e que promete converterse nunha cita anual para os afeccionados á loita. O seminario de Joel Álvarez celebrase. Queremos recordar a todo o público de Noia que lle apetezca acercarse hacia aquí, que a partir das 12:30 ou cando empecemos ca exhibición de capoeira, que están invitados a portas abertas por a Sociedade Liceo. O seminario de Joel Álvarez celébrase este sábado no Liceo de Noia. As inscricións seguen abertas e o evento está pensado para todos os públicos.